Co escenario actual da pandemia, como vai ser a volta ao cole do curso que ven? Explícocho en menos dun minuto. A máscara é obrigatoria a partir dos 6 anos. En as aulas, a distancia de seguridade será de 1,2 metros. Ademais, en infantil e primaria seguiránse creando os grupos burbulla de ata 25 alumnos e ventilaránse as aulas antes e despois de cada clase. Daráselle prioridade ao ensino presencial se a incidencia está por baixo dos 150 casos. E no caso de ser superior, poderás establecer a semipresencialidade a partir de terceiro da ESO. Os centros educativos, salvo situacións excepcionais, permanecerán abertos todo o curso e con servizo de comedor. De todos os xeitos, de momento é un borrador e está suxeito a cambios.